violencia de xénero, que foi o anterior venres, pero aquí celebrámoslo hoxe. E agora os deixo ca miña compañeira que vos vai explicar un pouco do que vai consistir o baile. Apúntate ao bo trato. Pois vamos facer un baile chamado Di non á violencia. Pois é un baile, nada máis. E nada máis. Chao. Que definición. Se alguien pensaba por ti.